A violencia machista é unha auténtica pandemia que leva séculos afectando as mulleres en todo o planeta. As mulleres soportamos unha violencia constante, unha discriminación constante, un recorte constante dos nosos dereitos e das nosas liberdades. E todo iso co agravante de que en moitas ocasións se nos culpabiliza desa violencia e vemos como en moitas partes os propios poderes públicos que deberían de garantir a igualdade real entre homens e mulleres fan ouvidos sordos ante esa realidade. E os datos poñen os pelos de punta. O 35% das mulleres sufriron violencia física ou sexual. Estamos falando de unha de cada tres mulleres, segundo denuncia a Organización Mundial da Saúde. No Estado español, o 50% das mulleres recoñece ter sufrido algún tipo de violencia machista en algún momento da súa vida, segundo os últimos datos que publicou o Ministerio de Igualdade nun informe feito público en setembro deste mesmo ano. Estamos falando de que 2 millóns de mulleres soportaron situacións de acoso nos últimos 12 meses no conxunto do Estado. E en Galiza, desde o ano 2003, hai 66 mulleres asasinadas por terrorismo machista e no que levamos de ano, 6.000 mulleres galegas sufriron algún tipo de violencia machista.